Ola, moi boas. Son Mabel Rivera, son actriz. Queríalle enviar un saúdo ao público de Verín e a todas as persoas que nos poidan estar vendo e convidalas a que asistan á próxima edición do Festival Internacional de Curtas, que se vai empezar a celebrar xa dentro de un pouco, a partir do 30 de novembro ata o 8 de decembro. Sobre todo queríalle enviar un saúdo e un agradecemento á organización do festival, que tiveron a amabilidade de convidarme este ano a asistir para ter un encontro pois con todas as persoas que queirades asistir. Así que nada, que moitísimas grazas de corazón. Espero que nos vexamos dentro de pouco en Verín e que poidamos compartir un pequeno tempo de encontro e tamén compartir así unha pequena sorpresilla que me comentaron que vai haber e que espero que vos faga tanta ilusión como a min e que asistades en masa, vale? E máis nada, un saúdo e espero que nos vexamos en Verín. Chao.